Criticaron vos por ser mulleres alcaldesas? Tivechedes algún obstáculo para ser o que sodes agora? A preguntas como estas tiveron que responder as 6 rexidoras que acudiron á terceira edición do Cumio de Alcaldesas. Os máis de 100 alumnos e alumnas preguntaron por todas as súas inquietudes sobre os problemas de igualdade entre homes e mulleres. Fátima Val considerou o Cumio como un éxito. Si éxito en participación me refiero a que as persoas que se achegaron ata aquí, que veñen de distintos puntos de Galicia, as distintas alcaldesas e sobre todo as persoas que viñeron a asistir como público, veñen con ganas de que este proxecto, esta Cumio de Alcaldesas que se celebrou por primeira vez no ano 2016 en Moaña, pois teña unha continuación e unha continuidade e que espero que a pesares do que poida pasar na próximas eleccións o 21 de maio que se siga levando a cabo porque a verdade é unha actividade moi importante para o empoderamento feminino e sobre todo para a visibilidade da muller e do papel da muller na política. Ademais da alcaldesa de Cambados, ao acto tamén asistiron as súas homólogas de Muros, Sarria, Mugardos, Moraña e Betanzos. As rexidoras coinciden en que se van dando pasos para concienciar a poboación, pero que aínda queda moito traballo. Sí, a ver, algo se vai movendo na sociedade, algo se vai movendo e cada vez notase un poquinho máis de participación das mulleres e notase tamén outra actitude e outra maneira de velo e de vivilo, sobre todo nos máis pequenos, non? Sí que se ve algo de luz nesta loita, por decirlo así, de visibilización das mulleres e a prol da igualdade, pero queda moitísimo camiño por andar. Os máis cativos mostráronse contentos co acto e demostraron todo o aprendido. No está bien el machismo que le hacen a las mujeres y que siempre la gente tiene lugar y puestos donde quiere y en cualquier trabajo. Todas las niñas y mujeres que quieran ser lo que quieran pueden serlo. Que sean abogadas, sean alcaldes, presidentas o astronautas o lo que quieran. Que no los critiquen tanto y que puedan seguir adelante.